Acabouse. Obsoletos. Unha cousa do pasado. Queredes calar? Algúns intentamos buscar traballo. Aí pon prohibido fumar. Gerald, esquéceche que xa non é o noso encargado. És como a todos nós. Escoura. Busca traballo. Se quere la custodia compartida, tens que pagar a túa parte. Cala a boca, oiches? Estou pensando, cala. E chamaslle homes aos chipendeiros eses. O que foi é humillante. Pero cantas mulleres había? Miles. É para pensalo, non é? Pois non vexo por que non, Gerard. Porque ti és gordo, e ele é o fraco, e os dous sodes feos como o demo. Aiches, estou correndo, non? Sigue correndo o gordo do carallo. Acabouse. Vamos, Dave, non pares agora. É facelo ridículo, totalmente. Pero van ir, non sei o que dis. Isto é normal. Que tolería. Sí, claro, faise todos os días. Bailar é coordinación, habilidade e elegancia. Xa o sei. Canto menos como, máis engordo. Pois como é fartar é adelgaza. Miña nai. Pareceme que vou estar enfermo. Na película é moito mellor, sabedes? Estes quítano todo. Striptease completo. Vos, pagará a pena ilo ver. Vendemos 200 entradas. Iso despídese de todo. A min non mo dixo ninguén. Queredes seguir ou quedar fora? Pero sí que esta é a túa grande empresa para ganar cartos. Striptease. Ti, ali nos vemos. Eu non podo, claro. Por que non? Escoitado, se imos facer isto unha vez soa, ímolo facer ben. The Full Monty. Non cantas. Non. E non bailas. Non. Daquila que faz. Pois... Teño isto. You can leave your hand on.